Esta mañá presentábase a sexta edición do Slalom Concello de Rianxo. A competición organizada pola escudería Raliactividade desenvolverase no polígono de Té e será valedeira para o Campeonato Galego da Especialidade. Na proba, que volve a celebrarse despois do parón obrigado pola pandemia, tomarán parte uns 23 pilotos procedentes de diferentes clubs de toda Galicia. Si veñen de toda Galicia e temos pilotos, campeón do ano pasado, campeóns de fai 2 anos, son pilotos, a maioría deles son fiables a esta disciplina, o que son os campeóns destes últimos anos, entre os 5 primeiros están todos eses pilotos, e despois algún que proba por primeira vez ou non é ao mellor tan asiduo. Dende a organización agradeceron ás casas comerciais e patrocinadores a súa aposta con esta proba, xa que sen a súa axuda sería prácticamente imposible poder organizala. Eu agradecer a axuda dos colaboradores e, sobre todo, do Ayuntamiento de Rianxo, que sin eles non poderíamos facer nada. Animar a xente que veña a velo a partir das 12:30, que xa serían os adestramentos, e nada, esperamos que sexa do gusto de todos un pouco. Dende o Concello destacaron a importancia da proba, animando tamén a acudir mañá sábado ao Parque Empresarial a contemplala. É unha proba, ademais, que temos desde o Concello moitas ganas de acoller e recibir, por canto xunta a moitos afeccionados ao mundo do motor neste Parque Empresarial, e é unha proba, por tanto, moi vistosa, moi saudosa de ver no que é aos afeccionados, e, polo tanto, estamos encantados de volvela a acoller. A competición arrancará a partir das 9 da mañá coas inscricións e verificacións, aínda que as mangas oficiais celebraránse pola tarde, a partir das 3. A entrega de premios está prevista para as 6:30 da tarde.